Tenga palabra, señora suya. Señor consejero, se ve que tenemos diferencias en lo que consideramos privatización. Eso es obvio. Pero mire, que la maquinaria sea de una empresa privada, que la gestión de la maquinaria sea de una empresa privada, que la reparación sea de una empresa privada, que la formación de los profesionales públicos os dé a empresa privada, que empresa privada decida cuándo y cómo se renova o material y a maquinaria y, por lo tanto, cuánto nos vaya a cobrar. ¿Eso no es una privatización, señor Almuña? Pues la verdad es que o seu concepto de público es excesivamente laxo. Pero mire, a verdade é que o contrato firmaron en 2015. Non sei se me vai aclarar como incide eso en relación, como incide este donativo, esta sanidade caritativa da que vostedes son tan fans, nese contrato de 88 millóns de euros. Si nos vais a ir máis barato ou si pola contra súmase a este. Pero tanto unha como outra cousa son privatizacións. Porque eu, vostede non estaba, pero en 2013 xa lles trasladei o que nos custaría, porque nos fixemos o cálculo, renovar todos os equipos de máis de 10 anos e fixábamos ese prezo en 32 millóns de euros. Nese caso, os equipos serían do Servizo Galego de Saúde, o personal sería do Servizo Galego de Saúde e as reparacións podería leválas a cabo o Servizo Galego de Saúde. Sin embargo, desta maneira nada é noso. E fíxense, o Sergas ten 30 mamógrafos, 9 deles, só 9 deles teñen máis de 14 anos. E 18 teñen máis de 10 anos, señor conselleiro. De ninguna maneira o importe é o que vostedes teñen fixado nese contrato ou nese convenio, como vostedes lle queira chamar. Polo tanto, isto trátase dunha privatización máis. E, ademais, incide no cambio de modelo no que a nosa sanidade, en vez de financiarse a través de impostos redistributivos e progresivos, como indica o artigo 31 da Constitución Española, ríxese por caridade de señores multimillonarios que se dedican por otra. Moitas grazas. Moitas grazas.